Boa tarde a todas e a todos, compañeiras e compañeiros da corporación, persoas que estades aquí no salón de plenos e as que nos estades seguindo, e persoal da casa. Ben, comezamos co pleno ordinario do mes de xuño, que na súa parte resolutiva, como primeiro punto, trae a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se algunha compañeira ou compañeiro quere comentar algunha cuestión. Ben, procedemos entón á votación do primeiro punto. Votos a favor. Entendo que unanimidade. Ben, o punto número 2 é o expediente 411 do presente ano e o contrato de servizos de axuda no fogar do Concello de Burela. Pásolle a palabra á señora Eijo. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. O Servizo de Axuda no Fogar é un dos servizos máis importantes que presta o Concello. Trátase dun servicio esencial que permite que moitas persoas maiores e dependentes poidan continuar vivindo na súa casa e coa atención que precisan. Ao mesmo tempo, tamén supón un apoio imprescindible para todas as súas familias. O contrato que hoxe sometemos á aprobación supón un paso adiante moi importante na mellora deste servizo, como explicará a nosa compañeira concelleira de Servicios Sociais, Sandra Fernández. O expediente conta cos informes favorables dos técnicos municipais e é o paso necesario para iniciar unha nova licitación adaptada á realidade actual, marcada polo incremento dos custos laborais e pola necesidade de seguir mellorando a atención a persoas usuarias. Porque, en definitiva, detrás deste expediente hai un único obxectivo, que é que as persoas que máis o necesitan e as súas familias sigan contando con un servicio de axuda no fogar máis amplio, máis completo, estable e de maior calidade. Gracias. Señora Fernández. Perdón, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Botando memoria, estivemos revisando cando fora a última vez que se trouxera un asunto deste tipo ao pleno, unha renovación. E, se non nos equivocamos, parece ser que en novembro do ano 23 foi a última vez que se trouxo o asunto do Servicio de Axuda no Fogar a un pleno para renovar a prórroga do contrato do servizo. Non sei se estamos no certo. Sí, confírmanme que sí. Esa prórroga era por un ano. É dicir, dende novembro, decembro do 23, ao longo dun ano prestouse este servicio. Esa prórroga caducou a finais do 24. A finais do 24. Poñamos xaneiro do 25. É dicir, sendo xenerosos, durante máis de ano e medio, neste Concello estivos a prestar un servicio sumamente básico e importante, vulnerando a lei. A lei, unha das leis máis importantes que ten que respetar un Concello, que é a lei de contratos do sector público. Estivos a prestar un servicio sin haber un contrato en vigor, estivos a prestar un servicio en precario. Isto a nós non nos asombra, porque é o habitual ao longo de todo este mandato, coa señora López Moreno ao frente. As irregularidades continuas e constantes. Por desgracia, non é o único caso. Lembramos o contrato de recollida do lixo, que tamén leva máis dun ano sen sacarse a súa licitación cando xa finalizou a prórroga. Que di a lei? A lei de contratos do sector público é moi clara. Non recoñece nin avala a práctica da prestación precaria dos servizos, algo que se está a facer neste caso. Pola contra, proíbe estrictamente que ningún servicio público pode levarse a cabo sen un contrato administrativo válido e vixente. Válido e vixente, que conte con cobertura orzamentaria. Este contrato é válido e está vixente? Non. Estivos a prestar durante máis dun ano e medio. Se estamos no certo, cando menos dous importantes contratos de servicio do Concello de Burela están a día de hoxe a vulnerar de forma clara e notoria a lei. Ni máis ni menos que a lei do servicio de contratos do sector público, baixo o amparo dun goberno dirixido pola señora López Moreno. Moitas gracias. Señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todas e a todos. Hoxe traemos a debate a votación deste
a debate e a votación deste pleno expediente de contratación do novo Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Burela. O Servizo de Axuda no Fogar, como ben explicou a señora Eijo, é un dos servizos públicos máis importantes que prestamos desde o Concello, servizo esencial que atende a persoas maiores, persoas con discapacidade ou en situación de dependencia que precisan apoio para desenvolver a súa vida diaria no seu propio domicilio. O SAF non consiste únicamente en prestar axuda nas tarefas domésticas, supón acompañar ás persoas na súa hixiene e cuidado persoal, na alimentación, nas movilizacións, no mantemento da súa autonomía e na realización das actividades básicas da vida diaria. En definitiva, trátase de facilitar que as persoas poidan continuar vivindo na súa casa, na súa contorna e preto das súas familias durante o maior tempo posible e nas mellores condicións de dignidade, seguridade e benestar. Este novo contrato supón un importante reforzo do servizo con respecto ao contrato anterior. Pasamos de 35.000 horas anuais previstas no contrato anterior a un máximo de 44.000 no novo contrato. Isto supón un incremento de 9.000 horas ao ano. Este aumento permitirá ampliar a capacidade do SAF, atender ás novas necesidades que se vayan producindo e incorporar máis persoas usuarias ao servizo. Estamos, polo tanto, ante unha ampliación clara dun servicio fundamental para a veciñanza de Burela. Pero para nós non era suficiente con aumentar o número de horas. Consideramos tamén necesario avanzar na calidade da atención e nas condicións laborais das profesionais que prestan directamente o servizo. As auxiliares de axuda no fogar desenvolven un traballo imprescindible, cunha gran responsabilidade e cunha importante exixencia física e emocional. Son as profesionais que entran diariamente nos domicilios, que atenden directamente ás persoas usuarias e que coñecen de primeira man a súa situación, as súas necesidades e tamén os cambios que se poden producir no seu estado físico, emocional ou social. Por iso, este novo contrato incorpora melloras destinadas ao persoal de atención directa. Unha das máis importantes é a compensación dos desplazamentos. As traballadoras percibirán unha compensación de 0,30 euros por quilómetro realizado para prestar o servizo. O contrato tamén contempla formación inicial e formación continua ao longo de todo o ano para o persoal. Esta formación permitirá actualizar coñecementos, mellorar a atención e ofrecer ás profesionais máis ferramentas para afrontar as diferentes situacións que poden atopar nos domicilios. Entre outras materias, poderán realizarse formacións sobre movilizacións, utilización de axudas técnicas, primeiros auxilios ou prevención de riscos laborais. Tamén se poderán abordar cuestións relacionadas coa atención a persoas con Alzheimer e outras demencias, a estimulación cognitiva, a atención a persoas con discapacidade, o acompañamento emocional, a comunicación con persoas con dificultades ou o manexo de situacións complexas nos domicilios. Esta formación repercute directamente na calidade do servizo, porque canto máis preparado e apoiado estea o persoal, mellor será tamén a atención que reciben as persoas usuarias. O contrato pretende mellorar igualmente a relación e a comunicación coas familias e coas persoas cuidadoras. Sabemos que detrás de moitas persoas usuarias hai tamén familiares que realizan diariamente un importante labor de cuidado e que en moitas ocasións precisan orientación, formación e apoio. Por iso, poderán organizarse formacións dirixidas ás familias e ás persoas cuidadoras sobre movilizacións seguras, prevención de caídas, cambios posturais, atención a persoas con demencia, estimulación cognitiva, organización dos coidados, prevención da sobrecarga da persoa cuidadora, autocuidado e apoio emocional. O obxectivo é que as familias dispoñan de máis coñecementos e ferramentas para afrontar os coidados diarios con maior seguridade, confianza e tranquilidade. O SAF debe atender á persoa usuaria, pero tamén debe acompañar, informar e apoiar a súa contorna familiar. Outra das novidades que queremos destacar é que por primeira vez o contrato contará cunha bolsa económica específica para axudas técnicas. Esta bolsa permitirá adaptar a resposta ás necesidades concretas de cada persoa usuaria e adquirir o material que resulte necesario en cada caso. Isto permitirá nos valorar cada situación de maneira
individualizada e ofrecer unha resposta máis personalizada atendendo ás necesidades reais de cada persoa e da súa contorna. En definitiva, estamos ante un contrato que permitirá prestar máis horas de atención, chegar a máis persoas, manter un seguimento próximo das persoas usuarias e ofrecer un maior apoio ás súas familias. Sabemos que o ámbito da dependencia presenta grandes dificultades e que os concellos estamos asumindo un esforzo económico e de xestión moi importante para garantir estes servizos, pero tamén sabemos que detrás de cada hora do SAF hai unha persoa que precisa apoio para seguir vivindo na súa casa, unha familia que necesita acompañamento e unha profesional que merece desenvolver o seu traballo nas mellores condicións posibles. Por todo isto, consideramos que este novo contrato supón un avance importante para o Servizo de Axuda no Fogar de Burela, un avance en capacidade, porque aumentamos as horas, un avance en cobertura, porque poderemos atender a máis persoas, un avance en calidade, porque apostamos pola formación continua e polo seguimento próximo ás persoas usuarias, e un avance na atención personalizada, porque poderemos adaptar as axudas técnicas ás necesidades concretas de cada caso. Antes de rematar, quero agradecer o traballo de todo o persoal técnico municipal que participou na elaboración e na tramitación deste expediente. Trátase dun procedimento complexo que requeriu moito traballo, dedicación e coordinación entre diferentes departamentos para poder sacar adiante un contrato tan importante para o Concello e para a veciñanza de Burela. Por iso, quero recoñecer e agradecer expresamente o esforzo de todas as persoas implicadas que fixeron posible que este expediente chegue hoxe a este pleno. Por todo isto, solicitamos o apoio da Corporación para a aprobación deste expediente e para continuar avanzando cara a un servicio de axuda no fogar máis próximo, máis profesional, máis humano e con maior capacidade para responder ás necesidades da veciñanza de Burela. Moitas grazas. Gracias, señor Irua. Sí, moitas grazas, señora presidente, boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros e concelleiras, público aquí presente, e que nos pode estar a seguir a través das canles telemáticas deste concello. Ben, sí, na verdade que non teño moito que engadir a este punto, pois como ben estamos a falar, trátase do contrato do Servicio de Axuda no Fogar, que como ben se di por partes dos grupos municipais, pois que é un servizo importante para este concello. Creo entender que, pois, como para calquer outro concello da nosa contorna, é un servizo pois que efectivamente consideramos de suma relevancia. Podríamos entrar a debater distintos puntos, porque como ben dixo o Grupo Popular, pois este contrato leva 2 anos en precario. Podríamos entrar a debater por que se leva 2 anos sin sacar este contrato, podríamos entrar a debater distintas carencias que pode ter, pero, bueno, hoxe estamos aquí para que saia este contrato, como ben se di, con todos os informes favorables, como tamén, pois, como o 100% de expedientes que se traen a este pleno, pois, veñen con informes favorables. Como digo, pois, realmente non teño moito que dicir, só si me cabe facer unha pregunta e se o equipo de goberno pois ten a seguridade e revisou pois de que todo este contrato esteña ben en orde. Moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Simplemente para rematar, efectivamente podemos debater sobre cifras ou sobre procedimentos, pero o que hoxe estamos facendo é garantir que Burela continúe contando cun servicio de axuda no fogar máis amplio, máis completo e preparado para responder ás necesidades actuais e futuras da nosa veciñanza. Por iso reiteramos a nosa petición de voto favorable a este expediente. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, hoxe ponse fin a unha nova ilegalidade manifesta do goberno dirixido pola señora López Moreno. Agora sí que se fai o que se debe, dotar de transparencia a contratación do Servicio de Axuda no Fogar, un servicio moi necesario na nosa vila. A realidade é que unha neglixente xestión continua e constante do goberno da actual titular da alcaldía provoca unha situación de irregularidade permanente na toma de decisións que se está a ver por parte deste goberno ao longo de todo este mandato.
Que pensamos dende o Grupo Municipal Popular? A pesares do actual goberno local, este é un servicio necesario e vital para os veciños e veciñas da nosa vila, que se tiña que haber tramitado en tempo e forma, evitando así vulnerar a lei, unha vez máis, por parte deste goberno. Se houbera alguén gobernando este barco. Moitas gracias. Señora Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois, nada novo. Hoxe tiñamos varias opcións, pero como sempre deciden centrarse en cuestións secundarias deste expediente. É certo que a licitación deste contrato non se tramitou coa rapidez que nos gustaría, e non temos ningún problema en recoñecelo, pero tamén sabemos que os procedementos de contratación pública son complexos e que os atrasos se producen en todas as administracións, tamén na Xunta de Galicia, a pesar de contar con moitos máis medios económicos, técnicos e de persoal ca un concello como o de Burela. O Concello garantiu a continuidade dun servicio esencial mentras se traballaba nun novo expediente máis amplo, cun estudo económico actualizado e con importantes melloras. E o fundamental é que este expediente permitirá ampliar o servizo de axuda do fogar en Burela, atender máis persoas e introducir melloras para as traballadoras, para as persoas usuarias e para todas as súas familias. Todo isto facémolo a pesar de que o financiamento que achega á Xunta de Galicia continúa sendo claramente insuficiente. Desde o BNG defendemos que a Xunta debería financiar ao 100% o servizo de axuda no fogar, porque os concellos estamos soportando unha carga económica cada vez maior que está afogando as facendas municipais. Pero aínda con esa achega insuficiente, desde o Concello de Burela estamos sendo responsables, rigorosos e comprometidos coa veciñanza. Non utilizamos a falta de financiamento como excusa. Facemos un importante esforzo municipal para ampliar e mellorar un servizo público esencial. E quero dirixirme expresamente ao Partido Popular de Burela. Recordo, nunha ocasión neste mesmo pleno, cando se defendeu que a Xunta debía financiar o 100% do SAF, vostedes responderon que o Estado tamén debía asumir o 50% do financiamento de dependencia. Tamén o leva reclamando varios anos o PP da Xunta. Pois ben, o pasado 9 de xullo, na Comisión de Dereitos Sociais e Consumo do Congreso dos Deputados, o Partido Popular votou en contra do ditame da reforma das leis de dependencia. Ese ditame incluía precisamente a obriga de que o Estado español asumise como mínimo o 50% do financiamento do sistema. A pesar dos votos en contra do Partido Popular e de Vox, o ditame saiu adiante e o 14 de xullo, cando a reforma chegou ao pleno do Congreso, sabe o que fixo o BNG? Votar a favor, cousa que non fixo o PP. A reforma saiu igualmente adiante no Congreso. Trátase dunha reforma que, ademais de blindar o financiamento estatal do 50%, amplía dereitos, prestacións e servizos para as persoas en situación de dependencia e con discapacidade. Polo tanto, non se pode reclamar neste pleno e desde a Xunta que o Estado financie o 50% do SAF e cando o seu partido ten a oportunidade de apoiar esa medida a Madrid, non votar a favor. Non poden pedir unha cousa en Galiza e facer a contraria a Madrid. Saben cal é o problema do Partido Popular? Que fai unha xestión partidista destas cuestións. En lugar de valorar se unha medida mellora a vida das persoas, reforza os cuidados ou permite ofrecer servizos públicos de maior calidade, o primeiro que mira e que preguntan é quen presenta esa proposta. Nós actuamos de outra maneira. Nós miramos pola veciñanza de Burela, polas persoas maiores, polas persoas dependentes, polas súas familias e polas traballadoras que prestan diariamente este servizo. Nós creemos nos servizos públicos e de calidade e demostrámolo con feitos, aumentando as horas do SAF, permitindo atender a máis persoas, mellorando as condicións das profesionais e incorporando novos apoios para as persoas usuarias e as súas familias, porque algunhas cousas poden modificarse ao longo da tramitación dun expediente, pero saben o que non se modifica? É a falta de compromiso do Partido Popular cos servizos públicos e coa veciñanza. Eso non se modifica. E volvendo ao expediente que hoxe traemos a este pleno, que é o importante, quero destacar tamén que incorpora condicións especiais de execución de carácter social. O contrato promove o emprego de persoas con especiais dificultades para acceder ao mercado laboral. Así,
O 50% das novas contratacións que sexan necesarias para prestar o servizo deberán corresponder a persoas pertencentes a colectivos con maiores dificultades de inserción. Falamos, entre outras, de persoas cunha discapacidade recoñecida igual ou superior ao 33%, persoas novas de entre 18 e 30 anos, persoas maiores de 45 anos, mulleres vítimas de violencia de xénero. Polo tanto, non estamos únicamente ante un contrato que amplía as horas do SAF e mellora a atención ás persoas usuarias. Estamos tamén ante un expediente que incorpora criterios sociais e que utiliza a contratación como unha ferramenta para favorecer a igualdade de oportunidades e a inclusión laboral. Este é o modelo que defendemos. Servizos públicos de calidade, comprometidos coa veciñanza e que, ademais, contribúan a construir unha sociedade máis xusta e inclusiva. Por todo o exposto, solicitamos o voto favorable da Corporación para a aprobación deste expediente. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, non tiña pensado dicir moito máis sobre o asunto, pero xa que saliron novos datos aquí a relucir, facer algún comentario sobre os mesmos. Bueno, eu non considero un elemento secundario que se tarde 2 anos en sacar un contrato que estaba en precario. Eu, personalmente, non o considero secundario. Entendo que calquer equipo de goberno ten que ter a máxima celeridade para tramitar este tipo de asuntos. Despois, que máis anotei aquí? Bueno, según o argumento do grupo do Bloque Nacionalista Galego, fai fincapé de que parece ser que a Xunta puxo problemas á hora da celeridade e incluso no financiamento. Bueno, pois non sei, non sei se iso é verdade, supoño que eles que están gobernando o sabrán de boa man. Despois, bueno, teño que recoñecer que non vin os plenos do Congreso onde se trataban estes puntos. Non creía necesario ter que ver todos os plenos do Congreso para tratar asuntos relacionados directamente con Burela. Bueno, é pouco máis que engadir. Moitas grazas. Gracias. Ben, bueno, antes de nada, agradecer o traballo da Concelleira de Servizos Sociais. Sei de boa fe que é moi complicado sacar un contrato deste calado adiante. Tamén a todo o persoal municipal secundando ese agradecemento que xa fixo a propia concelleira. Os concelleiros que están na oposición, simplemente decirlles que un contrato vencido, evidentemente, non é unha situación desexable, sobre todo para nós, que somos os que estamos aquí traballando cada día para poder sacalos adiante. Mencionaron tamén o contrato do lixo, tamén lles menciono de limpieza de interiores nos que estamos traballando. E fagolles un apunte, un recordo. Tivemos neste mesmo pleno, trouxemos, por exemplo, a aprobación de adherirnos a un acordo marco da FEGAM, neste caso da Federación Galega de Municipios, para o servizo postal, e non estaban de acordo porque, claro, había que seguir traballando coa oficina de Burela, xa nos gustaría, pero eso que mostran hoxe claro, non se pode estar con un contrato vencido ou estar sin contrato, pois pasa absolutamente con todo. Por iso hai acordos marco tanto desde a FEM, a Federación Española de Municipios, como da FEGAM, porque os concellos somos unidades pequeniñas dentro desta burocracia moi amplia, que é certo que moitas veces non somos capaces de sacar no tempo que nos gustaría e no tempo ideal os contratos tal e como debería ser, non? Por iso existen estes acordo marco, tamén nos adherimos ao dos seguros por primeira vez na historia deste Concello, e a máis que queremos adherirnos. Así que o barco leva bo rumbo, intentámoslo facer o mellor posible e centrarnos no realmente importante e non en outras cuestións que teñen a ben sempre fixarse sobre todos os compañeiros do Partido Popular. Así que, sen máis, procedemos á votación. Votos a favor deste punto. Moi ben. 12 votos a favor, votos en contra, ningún, abstencións, unha abstención. Pasamos ao seguinte expediente, o punto número 3 da parte resolutiva, é o 2171 do ano 2025, imposición e ordenación de tributos. Para isto paso a palabra ao compañeiro señor Fernández.
Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois como ben di a alcaldesa, traemos unha rectificación dun erro que se detectou na publicación do BOP con respecto ás taxas da auga. Concretamente, a cota tributaria de locais comerciales aparecía de ata 20 metros cúbicos por bimestre, aparecía con 0,011361 e realmente pois, o que debía de figurar é 1,011361. Había ese error nese número, detectámoslo e o que traemos aquí é pois, simplemente pois, enmendar ese error. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Pareceme entender que lles parecía ben infringir a lei, que é totalmente secundario. Pareceume entender iso. Ben, está ben sabelo. Repito, a lei de contratos do sector público proíbe taxativamente calquera prestación de servicios en precario, é dicir, sen contrato. E o servizo de axuda no fogar estaba sen contrato ata hai un momento. E seguirá sen contrato durante unha temporada hasta que se aprobe a nova empresa, en precario. Está taxativamente prohibido, é ilegal. E xa que se falou durante 5 minutos a concelleira do BNG sobre un asunto que non viña na orde do día, algo que se nos proíba a nós constantemente, vamos poñer a proba a equidade da señora López Moreno. Vamos a poñer a proba. Tamén falamos naquel pleno do SAF, daquel ano, aquela última renovación, acórdase? Falamos das competencias impropias, que era unha competencia impropia da Xunta, en virtude dunha lei aprobada polo bipartito que gobernou a Xunta dentro de 2007 ou 2011. O Servicio de Axuda no Fogar, segundo a lei que aprobou o bipartito da Xunta, debe ser asumida íntegramente polos concellos. E, sen embargo, está financiando, e cada vez máis. Xa está, por 2018, no 75%. Quere ceñirse ao punto da orde do día? Estaba tardando. É que quería precisamente isto. Que a xente... Sei que é o que busca, señor Rouco, pero ciñase ao punto do día. A compañeira do Bloque Nacionalista Galego estivo falando do punto, non sei nin a que se refire. Por favor, ciñase ao punto da orde do día. Sí, estivo falando de outra cuestión que non tiña que ver co punto da orde do día. 5 minutos, escoitámoslo todos, está grabado, pero poñeremos yo en algún vídeo, non se preocupe. Sí, esta equidade que demostra a señora López Moreno gobernando o Concello de Burela. Pa un sí e pa outros non, depende quen lle baila a auga. Pero, xa dixemos, nosotros non somos tan servis como a outros. Nós estamos para fiscalizala. Gústelle ou non. Volvendo á orde do día. Unha vez máis, xa que quere que o diga, unha vez máis, móstrase a neglixencia e incompetencia deste goberno local. Nun pleno máis. E xa van uns cantos, Neste ano, concretamente, creo que non houve un no que se afaran. Traen aquí a rectificación dun erro dunha publicación feita por vostedes en marzo, nun pleno de marzo, que se trouxe a pleno, un punto da orde do día que se trouxe a pleno en marzo deste ano, no que se traían unhas tarifas. E, como non, unha vez máis, dende fora do goberno local, dixéronlles que estaba mal calculado. E incluso, según se nos chegou a informar, creo que ameazaron con denuncialos, se non se rectificaba. Non foi así. Bueno, estaremos confundidos. O interesado, ao mellor, se confundeu no que nos dixo. Unha vez máis demóstrase a aptitude que ten este goberno para desgobernar Burela. Unha vez máis non son capaces de revisar ni siquiera o que traen a pleno, como xa pasou no pleno anterior e no pretérito. Unha vez máis traen un erro que, para que o entendan os veciños e veciñas de Burela, supón que os locais comerciais, un erro na tarifa do metro cúbico dos locais comerciais, pasarán agora a pagar 90 veces máis do que pagaban. 90 veces máis do que pagaban. Concretamente no tramo de 0 a 20 metros cúbicos. De 0 a 20 metros cúbicos, que é o que consumen todos os locais comerciais. Lembramos que en Burela hai lavanderías, hai lavadoiros de coches, hai locais comerciais que utilizan moita auga.
moita auga. Pois, ese erro non é un céntimo ou dous, é 90 veces máis o que van ter que pagar agora do que viñan pagando segundo a publicación que fixeron vostedes en marzo deste ano. Así que os veciños e veciñas de Burela teñen os sinxelos que queiran abrir os ollos e velo. Os erros son continuos e constantes. Continuos e constantes. A neglixencia é absoluta na xestión. Incluso teñen a desfachatez de recoñecer que lles parece secundario cumplir a lei. Así que, bueno, esperemos que algún dos veciños e veciñas que nos está a escoitar tome boa nota. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa, moi boa tarde aos presentes, a todos que nos siguen polas canles oficiais do Concello de Burela. Ten moitísimo mérito o que acaba de facer o voceiro do Partido Popular, porque eu anotei de inicio a mentira, pero logo vin que contou tres mentiras, e xa chega ben unha intervención contar tres mentiras, que a primeira é dicir que a miña compañeira, a señora Sandra Fernández de Llero, se desviou da orde do día cando fixo unha presentación inmaculada do contrato do Servicio de Axuda no Fogar. Eu non sei en que se desviou do Servicio de Axuda no Fogar, pero vostede sabrá, pero iso é mentira. Logo a segunda é dicir o que dixo das competencias impropias da Lei da Xunta de Galicia en materia de Servicio de Axuda no Fogar. O que dice a lei é que os concellos teñen que tramitar e xestionar a tramitación das solicitudes e do Servicio de Axuda no Fogar, pero quen ten que prestar o servicio é a Xunta de Galicia, non só financiado. Iso é o que di a lei. O sea, a terceira mentira xa é o que dice o lío que se fai coas cifras do que se publicou, do que vai ser, é dicir que aumenta 90 veces máis. Eu non sei se vostede fixo a transacción do que é 90 veces máis a unha porcentaxe, pero creo que non sabe facer ou non fixo. En definitiva, volvendo ao rego, isto é un mero trámite, unha corrección dun erro de que se cambiou un número por outro, un 0 por un 1. Vou aproveitar a conxuntura para agradecer o traballo dos empregados da empresa concesionaria do Servicio de Auga por todas as incidencias e averías que resolven en tempo récord, e por iso estamos moi agradecidos. Nada máis polo de agora. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, antes de comezar a tratar este punto da orde do día, permítanme facer unha reflexión en voz alta para entender a ver que estamos a tratar neste punto. Será moi breve, xa verán. Neste punto da orde do día, pois que pode ter a apariencia dun simple trámite, de que se encontra un erro e se procede a solucionar, eu creo que no fondo pois garda algo máis revelante. Neste punto, pois estamos a tratar a corrección dun erro nunha ordenanza, pódese dicir un erro técnico, como ben dixo o señor Pillado, un erro técnico pois dunha cantidade económica que obra nun expediente aprobado polo goberno deste Concello no mes de marzo, como ben dixo o señor Rouco, por 7 votos a favor, 5 abstencións e co meu voto en contra. É que resulta que o que se aprobou naquel momento pois está mal, que esa cantidade que hoxe tratamos pois non era correcta e ten que volver a pleno a corrixirse, porque na ordenanza ten que figurar outra cantidade que aparece, non? Esta é a enésima vez que un expediente ten que volver a este pleno porque se fixo algo mal. Erros técnicos en cantidades mal postas, sumas mal feitas, fan pois que sexa habitual que os expedientes pasen máis dunha vez por esta sala, ou que se teñan que retirar da orde do día porque o que se presenta ten algún fallo, algún erro, ou non está ben feito. Expedientes que contan con todos os informes a favor, pero que, sen embargo, pois volven a este pleno para volver a aprobarse. Tantos erros, tantas correccións, tantas veces de volver a traer expedientes, tantas veces de aprobar expedientes pois que non se compre coas normativas, a mí personalmente xérame unha sensación de desconfianza, unha sensación de duda, unha sensación de se o que se está aprobando pois vai haber algún problema, vai haber algún fallo, vamos ter que volver a traer outra vez aquí para que esteña todo ben feito. Daí a miña pregunta que fixen no punto anterior, porque, sinceramente, eu, de todas as veces que isto ten pasado neste Concello, xa dudo de todo, sinceramente. E as probas están, non estou inventando nada. Aquí vimos con bastante frecuencia a repetir trámites, pois porque se encontran erros. Eu entendo que hoxe pois o equipo de goberno se escudará de que é un erro técnico, pois que en lugar dun 0 ten que aparecer un 1, un erro técnico, que
pois, se fose noutra época, pois, sería un trámite normal e corriente, e modificaríase, corrixiríase, e non pasaba nada. E se isto sería así, se non fose, pois que, efectivamente, esta forma de xestionar, a mí, personalmente, cáusame moitas dudas. Moitas grazas. Señor Fernández. Ben, bueno, pois para escapar un poquinho do ruido, explicar aos veciños que é eso. Trátase dunha rectificación dunhas tasas que se aprobaron aquí en pleno, por maioría do pleno. Foron as tasas que foron aprobadas, de todos un erro, onde tiña que ser un 1, apareceu un 0 e non ten máis ciencia que eso. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Dous apuntes, dous apuntes. A concelleira Alejandra Fernández no punto anterior non se referiu a un asunto que se tratou no Congreso dos Diputados relacionado coa lei de dependencia, que non viña na orde do día. Si que se falou ou non se falou? Logo, oiga, cando insulte a alguén, asegúrese de... Señor Rouco, teño que intervir. De que estábamos falando no punto? Sí. É que me parece ridículo. De que estábamos falando no punto? Non estábamos falando de dependencia. A señora Fernández poderá referirse a todo o que teña que ver con esa lei. É que me parece increíble, de verdade, o nivel está moi baixo, señor Rouco, moi baixo, continúe. Sí, gracias por recoñecer que o nivel está moi baixo. Fíxense se está moi baixo o nivel que no punto anterior aprobouse un contrato infrinxindo a lei durante máis dun ano e medio. E que seguirá infrinxindo a lei durante uns cantos meses máis, cando menos. Fíxese se está baixo o nivel do seu goberno, sí que está baixo. E fíxese se están baixos nos cálculos, xa os rectificamos varias veces neste pleno, varias veces, que o luciden os nosos veciños e veciñas. 0,011361 é 90 veces máis, aproximadamente, máis pequeno que 1,011361. Que o calculen na casa, por favor. A ver, señor Rouco, non vou a permitir que intente unha vez máis e con mentiras facer creer aos veciños que por culpa deste erro material que van a pagar 90 veces máis. É que, de verdade, por favor, prepare os expedientes. Cando trouxamos este expediente, esta aprobación, é a subida do IPC, igual que pasa en todos os concellos, vale, forma parte do contrato e subíronse as tarifas da auga. Na aprobación e na publicación no BOP, no cuadro que ven aquí vostedes, que é o que aprobamos, hai un erro material que é un 0 por un 1. Non é que se pretenda subir 90 veces absolutamente nada polo punto que traemos hoxe en día. Faga o favor de non mentirlle ás veciñas e veciños, señor Rouco, con absolutamente todo o que fai. Continúe. Moitas gracias. Acaban de comprobar tamén outras técnicas da señora López Moreno, que é que cando se pon nerviosa non para de interrumpir. Cando está preocupada, cando se pon nerviosa, está preocupada, non para de interrumpir. Porque non quere que os veciños e veciñas sepan a verdade. Se este erro que lle dixeron que o había non se rectifica, os veciños e veciñas de Burela nesa tarifa pagarían 90 veces menos do que van pagar. Pagarían 90 veces menos. Ou íanlle cobrar vostedes, pero, señora López Moreno, seña educada, manteña as formas, non se poña nerviosa. Manteñas vostede porque sabe que poido tomar a palabra. Pode tomala cando queira. Respéteme, porque estou tomando a palabra. Sabe de que estou cansada, señor Rouco? En que turno estamos? En que turno estamos? Señor Rouco, sabe que como presidenta poido tomar a palabra cando queira. Estamos? E sabe que non lle vou a permitir que minta deliberadamente unha vez e outra vez e outra vez. Non, xa estamos cansados, señor Rouco, das súas mentiras. Ben, vou a seguir dicindo libremente o que estimo oportuno, con educación, con respeto, e sin esa actitude déspota que demostra vostede constantemente, porque sabe que estou no meu turno de palabra. E despois pode vostede contestarme cando lle veñan gana, pero terá que escoitar o que lle teño que dicir. Ou non lle gusta que sepan os veciños e veciñas de Burela o que está a facer vostede. Repito, di unhas cifras. Na casa, o que queira que colla a calculadora e que bote unhas contas. Aproximadamente, xa digo, son 90 veces máis. Esa tasa, esa tarifa, nese tramo. Unha tarifa é unha cantidade que non lles iba a cobrar aos veciños e veciñas de Burela se non se rectificara. Ou si. Ou íalles cobrar igualmente, aínda que non se rectificara, vulnerando unha vez máis a lei. Ao mellor é iso que nos está tratando de dicir. Porque, total, como non lle importa nada a normativa,
no último pleno demostrou. Trouxo, desistiu dun punto da orde do día que tiña que desistir o propio pleno, tiña que traelo ao pleno para ver o que decidía o pleno, o máximo órgano de goberno desta corporación. E fixo vostede por medio dunha providencia de alcaldía de forma ilegal. Ilegal. Incluso de forma tímida o señor secretario o dixo. Así que, de mentiras, me parece a min que vai vostede sobrada. Ahora, trate de... Sabe como se chama eso que fai vostede? Eso de utilizar certas palabras, certas cuestións para tratar de poñernos en evidencia, alterando o noso discurso, o que queremos dicir. Eso chámase o recurso do home, neste caso da muller, de palla. Chámase así. Para que o sepan os veciños, o que fai vostede. Vale? Repito, vostedes traen aquí unha cifra que era 90 veces menos e queren a poñer 90 veces máis. As cantidades despois cada un que bota as contas na súa casa. Do tramo de 0 a 20 metros cúbicos. Van a publicar no BOP. E se non sacarémolo nós. Sacarémolo nós en redes sociais e na prensa. Para que vexan a realidade. Vale? Así que, volvendo ao que queríamos dicir. Digan o que queiran. A estas alturas non enganan nada máis que aqueles que se queren deixar enganar. Os despropósitos, tal e como dixo algún voceiro máis neste pleno, son constantes e continuos. Todos eles teñen denominador común segundo a súa versión. A culpa sempre é doutro. Sempre doutro. Nomeadamente do Grupo Municipal Popular. Que casualidades da vida. Pero vostedes nunca teñen culpa de nada, nin destes erros. Nin de incumplir a lei. Constantemente. Se hai quen lle diga que está a facer algo mal, encaprichase, enfádase con esa persoa ata o punto de virarlle a cara. Se non lle din nada, tamén se enfada porque non a avisaron de que está metendo a zoca. É do ridículo que está a facer. Oiga, non hai que non entenda a vostede. Non hai que non entenda. A súa actitude vai ser a súa perdición. A súa actitude vai ser a súa perdición. E créenos cando dicimos que esas palabras que escolle co noso argumentario non lle van a servir de nada. Esas palabras que escolle así puntualmente para desviar o discurso que nós traemos aquí, non lle van a servir de nada. Porque cada vez engana a menos xente, ainda que lle pareza que non. Dende o Grupo Municipal Popular non imos a ser cómplices desta atrapallada de desgoberno, erros continuos, constantes, que trae vostede aquí a pleno, que día sí e día tamén non paran de comportarse e conformar a negligente xestión que fan vostedes. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Van 44 minutos de pleno e a oposición ainda non fixo un argumento político sobre o que se trae aquí a debater. Xa hai que ter ben peito para dicirlo aos demais que teñen unha actitude déspota sendo vostede. Hai que ter bastante peito e moi pouca vergonza, a verdade. Pero, bueno, sigue acumulando mentiras porque dixo que eu insultei, que non sei en que momento xe eu insultei, pero, bueno, vou dicir que eu insultar. E logo dixo que se referirase a miña compañeira ao Congreso dos Deputados, se vostede pensa que o que se decide no Congreso dos Deputados sobre o servizo de axuda no fogar, que é o que estábamos facendo aquí, non ten influencia sobre os usuarios de Burela, pois é que coñece moi pouco o que é o funcionamento do servizo e ademais ten moi pouca estima os usuarios do servizo de axuda no fogar e a veciñanza de Burela en xeral, pero, bueno, eso por retrato é así mesmo. E, como decía, evidentemente, neste punto non hai nada que debater, porque por moito que diga vostede as 90 veces, a donde había un 0 tiña que haber un, é só que se está correxindo, non é que se queira aumentar 90 veces o precio da auga, pero, bueno, vostede ao seu. Estamos a favor. Gracias. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Eu tratarei de non mentir, prométollelo, si o fago non é conscientemente, pero revisando as contas e os datos que nos están dando por parte do equipo de goberno, a taxa que se quere modificar pasaría de 0,11 céntimos o metro cúbico, Non menos. bueno, un poquinho, de 0,011, bueno, a 10 céntimos o metro cúbico, pasaría de 10 céntimos a metro cúbico, que era como aparecía na taxa, a 1,01 céntimos o metro cúbico. Eu, se me axudan a facer... Sí, axúdolle. A ver, por favor, céntrense no segundo cadro e pon consumo, donde
En locais comerciais, na proposta de redacción poñía 0,011361 e pon onde di iso debe dicir 1,011361, o sea, a subida non é esta. Non é esta, non teñen que facer a conta de 0,011 a 1,011. A subida aprobámola no anterior pleno en outra documentación e non é a subida de 0,011 a 1,011. A subida foi o IPC que aprobamos en ese pleno. Isto é un erro material, non é que suba de 0,011 a 1,011. Aprobamos no outro pleno a subida que era esta. Ata 20 metros cúbicos bimestre, o que se aprobou en aquel pleno, o que se acordou, é 1,011361. Vale, o que se pagaba anteriormente, tería que mirar no expediente, pero bueno, foi a subida do IPC que acordamos. Que traemos aquí? Un erro material, porque non podemos aprobar nun pleno que o local comercial ata 20 metros cúbicos bimestre pagará 1,011 e que no BOP aparece reflexado 0,011. Eso é o que traemos aquí. Non sei por que se están centrando para ensuciar, claro. Continúe. A ver logo se eu entendín ben. Aquí aprobouse unha ordenanza con unhas cantidades, pero no BOP aparecían outras. Moi ben. E ao aparecer no BOP esas cantidades, enténdese que a ordenanza habría que cobrala por esas cantidades, a taxa, non? Non saleu. Non enviamos, o sea, estámoslo rectificando a tempo para publicalo, vale? Para publicar no BOP a aprobación e que se poidan cubrir, e que se poidan pagar. Aprobación definitiva do 30 de xuño de 2026 da taxa de ordenanza número 15. Sai no BOP. Está mentindo. Bueno, se se publicou no BOP, o que estamos aquí traendo unha rectificación. Traemos unha rectificación donde di proposta de redacción do artigo 6, cota tributaria, locais comerciais 0,011361, debe dicir locais comerciais 1,011361. Eso é o que estamos traendo hoxe aquí, a modificación e a aprobación deste cuadrante. Pode continuar. Gracias, señora alcaldesa. Ben, entonces, bueno, pues como digo, eu vino no BOP, pues que estaba aprobado de forma definitiva o 30 de xuño, se non me engano, xa lles digo, non quero mentir, non quero mentir. Entón, a miña pregunta, pues a seguinte pregunta sería eso, se no BOP estaban estas cantidades, o sea, isto simplemente sería volver a facer a publicación no BOP. Porque senón non entendo logo. Que vimos a aprobar aquí? Volver a facer unha publicación nova cas cantidades que corresponden? Sí, témolo que rectificar e publicalo modificando ese erro material. Pero se no anterior pleno que xa se aprobou estaban as cantidades ben? Sí, claro. Vale, perdón, que tiña que comprobalo. Non está publicada a aprobación definitiva no BOP. Se recordan, naquel pleno viñeron dúas ordenanzas fiscais, a ordenanza fiscal número 12 e a ordenanza fiscal número 15. A aprobación provisional publicada no BOP foi tanto da ordenanza fiscal número 12 como a da número 15. Acabo de consultar agora o BOP do 30 de xuño de 2026, o que está publicado é a ordenanza fiscal número 12. A que se está debatindo aquí é a ordenanza fiscal número 15, que non está publicada no Boletín Oficial da Provincia. Moitas gracias, señor secretario. Disculpe o erro. Entón, sería o que digo, o que pregunto isto ao final, sería simplemente para facer unha nova publicación no BOP? É que sigo sin entendelo. Sí. E iso ten que vir a pleno? Claro, porque o aprobamos en pleno, entón témolo que rectificar no pleno, porque é un acordo plenario. Vale, podemos... Sí, vale, quedoume moi claro. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, procedemos á votación dun punto que debería durar menos dun minuto, pero, en fin, votos a favor deste punto. 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6 abstencións.
Procedemos a mocións. Temos o expediente 2191 do presente ano. É unha moción do Bloque Nacionalista Galego relativa ao peche de 36 camas no Hospital Público da Mariña en Burela. Pasolle a palabra ao señor Pillado. Moi ben, gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, recordar que do que se acaba de falar todo, está todo na proposta de resolución, que é o documento, o arquivo final que ven en cada expediente, que resume bastante ben todo o que debatemos. Espero que agora tamén, supoño que leron esa proposta de resolución, que xa me empezaron a entrar dúbidas, agardo que leran tamén a moción que presentamos. En todo caso, vou tentar facer unha breve, aínda que clara e concisa, exposición da mesma. Deixarei para o segundo turno outras consideracións. Ben, como saben, este verán na Mariña, onde se multiplica a poboación dun 70 ou 80.000 habitantes por 3, no Hospital Público da Mariña, levouse a cabo por parte da Xunta de Galiza o peche de 36 camas, co cal están aumentando o número de derivacións tanto a ULA de Lugo como a privada, e está empeorando a situación xa precaria de por sí da sanidade da Mariña. Iso tamén provoca problemas para o persoal que se ve desplazado a outras unidades e modificado o seu calendario, as súas vacacións e, sobre todo, é unha medida, isto queremos dar moita importancia, que vai tamén, sobre todo, en contra do persoal eventual. A xente que forma as listas, que ao non haber bloques de vacacións, quédanse sen cubrir eses bloques de vacacións, están cubrindo días de maneira precaria, o que provoca que moita xente marche, e se xa había problemas na categoría de enfermería e medicina, tamén os está a ver xa na categoría de TCAE, non? Na Mariña chove sobre mollado, porque somos coñecedores todos da situación que temos aquí sanitaria dende a supresión da área sanitaria da Mariña, o que derivou en diminución de servicios e as continuas derivacións a Lugo e ás clínicas privadas, o que provoca o empeoramento de moitas patoloxías pola tardanza ou falta de diagnósticos e tamén de tratamentos. Todo isto xa reclamou, ou melloras nisto xa reclamou a Sociedade Mariña o pasado 4 de xuño diante do Hospital de Burela, e neste verán o que fai o Partido Popular a través da Xunta de Galiza é obsequiar ou castigar a poboación da Mariña e con peches de camas que empeora esta situación da que xa falamos. Antes de ler os acordos, voulle pedir sobre todo ao voceiro, quen sexa o voceiro ou voceira neste punto do Partido Popular, que me ataque a min, que non ataque a membros da plataforma, como soe facer habitualmente cando se fala da área sanitaria, en que esta é unha moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, pois que me ataquen a min, non a membros da plataforma da que formamos parte, digo con moito orgullo, e sobre todo que non minta acerca da sanidade de Burela e da Mariña, porque é algo que lles afecta a todos os veciños de Burela e da Mariña. Paso xa a ler, para rematar esta primeira intervención, os acordos desta moción. Punto número 1. O Pleno do Concello de Burela insta a Xunta de Galiza a non levar a cabo o peche de 36 camas nos meses de xullo, agosto e setembro no Hospital da Mariña. Segundo punto, dar traslado deste acordo á Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza. Mais nada polo de agora. Señor Méndez. Moitas gracias. Boas tardes a todos. Vamos a ver. O noso grupo vai apoiar esta moción porque entendemos que a sanidade pública é un servicio esencial, porque calquer decisión que afecte a capacidade asistencial do Hospital Público da Mariña merece como mínimo ser revisado. Estamos a falar do peche previsto de 36 camas durante os meses de verán, precisamente nunha época na que a nosa comarca incrementa de maneira moi importante a súa población, pola chegada de turistas, visitantes, así que se recolle na propia moción que presentou o compañeiro Mario Pillao. Desde o Concello de Burela, o que pedimos é que todas as decisións en materia sanitaria se adopten pensando nas necesidades reais da cidadanía e garantizando unha asistencia de calidade. Sabemos que a organización dos recursos sanitarios corresponden á Xunta de Galicia, pero tamén creemos que a nosa responsabilidade das institucións locais trasladar a preocupación da veciñanza cando existen medidas que poden xerar incerteza ou afectar a atención sanitaria. A Mariña necesitamos un hospital forte, con recursos suficientes e preparada para responder tanto ás necesidades habituais que hai durante todo o ano, como as que pasan na temporada de verán, que se aumenta a población que vivimos no verán.
É unha petición que facemos máis alá do tema político. Por iso apoiamos esta moción facendo un chamamento a que revisen estas medidas e que priorice sempre a calidade asistencial e a seguridade dos pacientes. Nós non queremos entrar nun debate político, sino garantizar que a veciñanza da Mariña reciba unha atención sanitaria que merece. Moitas gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. O que acabo de dicir que se pechan as camas este verán no Hospital Público da Mariña por unha represalia, suposta represalia, a unha reivindicación que fixo un colectivo, unha asociación dentro do hospital, pídelle a este voceiro que non minta. O que acaba de dicir eso hai uns intres. O que constantemente insulta aos membros do Grupo Municipal Popular, chamándolles mentireiros, déspotas, como era, machorro, como era aquilo que me chamou? Machirulo, perdón, machirulo, estáme corrixindo, etcétera. Pídelle que non ataque aos representantes de alguna plataforma. Esa persoa, aí temos o nivelazo que hai. Aí o temos. Nós que aguantamos carros e carretas neste pleno cada vez que vimos a él, con elegancia, con educación, con respeto, que temos que soportar que nos insulten constantemente, que nos interrumpan de forma maleducada, oiga, e a nós pídesenos que fagamos precisamente o que fan eles, que non fagamos o que fan eles, precisamente. É sorprendente, é sorprendente. Non deixa de asombrarme, señor Pillado, sen dúbida está ganando o seu sueldo. Poñamos as cousas en contexto, veciños e veciñas de Burela, poñámolas en contexto. Revisando diversas noticias deste mesmo verán en diversos lugares, Asturias, gobernada polo PSOE, os sindicatos denuncian o peche previsto de 400 camas hospitalarias na rexión. Castela-A Mancha, casualmente tamén gobernada polo PSOE. O sindicato CESIF denunciou publicamente que o Servicio de Saúde mantén bloqueadas 200 camas nos seus hospitais públicos. E así poderíamos seguir citando todas e cada unha das comunidades autónomas de España. Todas e cada unha. Estes son dous exemplos do que sucede noutras zonas de España nos que goberna o partido no que milita a alcaldesa de Burela. Que queremos expresar con isto? Que se trata dunha situación que non entende de cores políticas. Non entende de cores políticas, por moito que queiran facelo ver algúns voceiros por aí. É unha problemática que afecta a todas as rexións do noso país por motivos específicos da temporada estival. Trátase, pois, dunha práctica habitual na sanidade pública española. Cada ano, coincidindo cos meses de verán, os hospitais planifican a adecuación dos seus recursos e programan o peche de determinadas camas, controis ou plantas enteiras. E as razóns e as consecuencias detrás desta medida son xerar un debate público recorrente. Que razóns son esgrimir as administracións de turno en cada rexión de España, independentemente da súa cor política, e que nos encaixarían na problemática do Hospital da Mariña? Vacacións do persoal, primeiro argumento. Os traballadores sanitarios toman os seus descansos reglamentarios ao non cubrirse o 100% das sustitucións por falta de orzamento ou de profesionais disponibles nas bolsas de emprego. Pois faise o máis lóxico e responsable, optimizar o persoal disponible agrupando os servizos. Reducción da actividade programada. Durante a tempada estival disminúe notablemente a programación das cirurxías non urxentes, que se coñecen como cirurxía programada, e as das probas diagnósticas. Obras de mantemento tamén. É habitual que nestas datas, debido ao teórico descenso dos ingresos por patoloxías estacionais, por exemplo a gripe invernal, se programen tarefas específicas de mantemento, pintar plantas, desinfectar áreas, etc. Como calquera pode entender, aínda que non é algo desexable, trátase dunha adecuación estacional e dunha xestión eficiente dos recursos que hai ante, entre outras cuestións, as vacacións do persoal, do servicio e os descensos de actividade programada. A visión que presenta o BNG nesta moción, para aqueles que tiveron a ben escoitar, é, pois, claramente sesgada. E non lle chamarei mentireiro, pero digo que é unha proposta
claramente sesgada. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, eu, para comezar este turno de palabra, frente a este punto desta moción do BNG, pois, lóxicamente, non cabe outra que dicir que este grupo, este concelleiro que lles fala, estamos moi a favor da sanidade pública, estamos moi a favor de que se inclúan todos os recursos posibles, materiais, económicos, pois para ter un servizo de calidade. Ben, e agora, xa entrando máis detalladamente neste punto, cábenos preguntar o motivo de por que pasa, non? Por que se pechan camas? Porque, como ben sabemos, e como ben acaba de remarcar o señor Rouco, camas de hospitais pechanse en todas as comunidades autónomas, unhas máis, outras menos. Bueno, permítanme xeralizar un pouquiño, e aceptamos que efectivamente en todas as comunidades autónomas se pechan camas de hospitais. Un motivo que nos leva a preguntarnos o por qué se pechan, non? Principalmente creemos que un dos motivos máis relevantes é que os traballadores deses centros, dese sector, lóxicamente todos os traballadores temos os nosos dereitos adquiridos durante todo este tempo e temos o dereito de disfrutar as vacacións. Permítanme que poña un exemplo, permítanme a metáfora. Vou poñer un exemplo, a ver se consigo explicar o meu punto de vista sobre este tema. Imaginen que unha persoa ten un negocio, ten un restaurante, vamos poñer. En ese restaurante ten contratados 2 cociñeiros, 10 camareros, e con ese persoal atende ao largo do ano unhas 100 mesas. Vale, lóxicamente, eses traballadores teñen dereito ás súas vacacións e imagínense, para ser un pouquiño máis fiéis, que chega o mes de agosto e un cociñeiro deses 2 cociñeiros e 5 traballadores, 5 camareiros deses 10 camareiros pillan vacacións. Chega agosto e dice o xerente, dice o dono, bueno, vou afrontar agosto ca mitad do persoal. Teño 2 cociñeiros, resulta que teño 1, teño 10 camareiros e vou ter 5, entón, que fago? Sigo atendendo a esas 100 mesas como as atendo durante todo o ano ou reduzo a 50 mesas e dou un servicio óptimo ese mes que teño de apuro? Pois eu creo que, lóxicamente, dentro de, permítame, esta metáfora, non é exactamente igual, sei que pode haber moitos matices, pero creo que reflexa bastante ben o que ocurre non só no sector sanitario, en todos os sectores. Eu, por exemplo, se me permiten o meu exemplo persoal, no meu actual traballo, nas fechas de vacacións dos meus compañeiros, tampouco nos contratan a naide. E temos que asumir o traballo que deixan eses compañeiros. E durante todo o brao, estamos hasta aquí, para arriba, para baixo, correndo dun lado para outro. Porque temos que asumir ese traballo, aí sí que non podemos reducir traballo, temos que asumir ese traballo dos compañeiros que non están. Entón, nestes casos, que decisión tomarían vostedes se fosen os donos dese restaurante? Seguirían atendendo esas 100 mesas dando un servicio pésimo? Ou reducirían a 50 mesas para dar un servicio próximo á calidade que están dando durante todo o ano? Eu creo que esta pregunta é o que reflexa o sector sanitario, concretamente os hospitais. Se me fan a min, eu creo que estaría de acordo en reducir a 50 mesas e dar un servicio óptimo co persoal que dispoño. Moitas grazas. Señor Pillado. Moitísimas gracias, señora alcaldesa. Isto a mellor non debería decilo, pero se non digo rebento. Falouse moito de como está o nivel debe estar á altura das sábanas colgadas das fiestras, quen queira entender que entenda. Logo, bueno, vou ir por partes, vou empezar por último, que é o que dixo o señor Eiroa. Voulle dar as grazas por recoñecer que temos razón co que acaba de decir do Correos, que vostede traballa en Correos mantense o servizo. Eu non dixen onde traballaba, señor Piñado. Moitas Vale, gracias. pois no seu traballo, pero sabémoslo todo, sí. Ben. Bueno, pero sábeno vostede, non a xente que nos está a ver. Discúlpeme se senteu mal por iso. Por suposto, que é un dato que eu non dixen, vostede non ten por que dicilo. Discúlpeme se pareceu mal, no caso é que, bueno, ese servizo segue a dar, e logo fixo unha comparación
unha comparación do Hospital Público da Mariña cun restaurante que xa falan moito e ben de como ve cada quen o que é un servizo como a sanidade pública, pero bueno, me preguntou como que faríamos no restaurante, se tuverásemos un restaurante no mes de agosto e tuveramos a metade do persoal de recreacións. Eu non sei que restaurante no mes de agosto pecha ou dá a metade do servizo, polo menos aquí na Mariña, é que non é ao mellor o lugar onde máis afluencia de turistas hai. Non sei se no restaurante no mes de agosto se dará esa realidade, pero evidentemente non se pode comprar o servizo que se dá dando de comer a turistas e a xente que sale da casa a comer, que é o servizo que se dá nun hospital público, porque o público é o servizo e o privado é negocio. Ben, e falou tamén das vacacións de persoal o señor Rouco, que se está a optimizar, non se está a optimizar. Estás a precarizar as condicións de traballo dos fixos e das eventuais, porque estás privando dos seus dereitos de calendario e de ter vacacións, como xa dixe na primeira intervención. Nosotros sabíamos que iba a mentir con respecto a isto. Acusoume a min de chamarlle mentireiro, que é mentira. Acusoume de chamarlle déspota, que é mentira. Foi vostede o que dixo que era déspota a señora alcaldesa, e acusoume a min de que se tomaran represalias, cando eu nunca dixen que se tomaran represalias. Dixen que houve unha manifestación a 4 de xuño e despois diso a Xunta e a Consellería de Sanidade tomaron a decisión de pechar esas camas no verán. É curioso que o ano pasado dicían que pechaban unha planta, este ano, para que non se pode dicir que pechan unha planta, pechan 12 camas en 3 plantas diferentes, pero poden dicir que non pecharon nenhuma planta, pero pechan máis ou menos as mesmas camas. E volvendo un pouco ao rego, como decía, e falando de que me acusou a min de chamarlle mentireiro, que eso nunca sucedeu, voulle dicir un refrán, isto non é unha alusión persoal a nada, é un refrán do refraneiro galego que se pilla antes a un mentireiro que a un coxo. Por desgracia, na Mariña cada vez hai máis doentes polo deterioro da sanidade pública e dende o PP vostedes cada vez siguen mentindo máis. O peche das camas do Hospital da Costa obedece á súa estrategia de desmantelar a sanidade pública para darlle beneficio á empresa privada. A falta de persoal de enfermería no que se escudan é provocado pola xestión, posto que a marcha de moito persoal que a outros territorios é porque obteñen mellores condicións laborais. Vemos ora que tamén afecta a outras categorías profesionais, é unha peza máis da estrategia por empeorar a sanidade pública e con iso empeorar a vida da veciñanza. Con respecto ao persoal non se está a dignificar a contratación, non se ofrecen estes contratos estables e non se cumpren os dereitos a vacacións. E, polo tanto, o persoal non está protegido laboralmente ante unha enfermidade ou ante un accidente. Demanda que non se atendeu en absoluto. E isto non é absentismo, por moi que o que diga o seu líder Feijóo, iso é padecer as consecuencias das políticas nocivas do Partido Popular. E por iso volvemos a pedir unha vez máis o voto para esta moción nada máis por agora. Señor Méndez. Moitas gracias. A ver, entendemos algunhas das explicacións que se dan. Pero, bueno, nós pretendemos que temos que defender que o Hospital Público da Mariña sea forte para prestar unha atención boa para os ciudadanos ou para os veciños da comarca e con recursos suficientes. É dicir, recursos suficientes para toda a veciñanza da comarca. O único sentido, o noso voto favorable á moción do compañeiro Mario Pillao. Moitas gracias. Señor Rouco. Moitas gracias. Estou totalmente de acordo en algo con vostede, señor Pillado. Totalmente de acordo. O nivel deste pleno, o nivel de comprensión é exactamente o mesmo que o das sábanas colgadas nas fachadas. Exactamente o mesmo. Estou totalmente de acordo. E quen queira entender que o entenda. Na pasada comisión informativa tivemos a ocasión de preguntarlle á concelleira do BNG se esta era unha moción solicitada por algunha asociación ou colectivo, como ten pasado en algunha outra ocasión neste pleno, ou se ben era unha iniciativa propia do BNG. Sorprendida pola pregunta e logo dun titubeo e duns momentos de incertidume, manifestou que era unha iniciativa do BNG, pero que había colectivos que solicitaban isto de vez en cando. Non foi esa a palabra, de vez en cando, pero sí que había colectivos que a solicitaban. Calquera veciño ou veciña avispado que esteña a ver este pleno pode facer esa lógica pregunta de se isto, tal e como explicamos, sucede en toda España todos os anos, nestas datas, por que o BNG trae esta moción no verán do ano 2026? Ao mellor hai algún veciño avispado que se pregunta iso. A resposta é moi evidente.
para o ano, que hai para o ano, señor Pillado? Sí, eleccións locais. E hai que poñer a funcionar os arietes políticos para, como dirían eles, facer ruído, como din vostedes, facer ruído, e provocar unha necesaria confrontación que axite as masas para tratar de quitar algún rédito político. Lembramos aos que nos están a ver e a escoitar que esta situación deuse no ano 2023, 2024, 2025 e tamén neste 2026. Curiosamente, traen a vostedes neste ano 2026. Que casualidades da vida. Que casualidade da vida. É o último verán que a poden traer. A última época estival que a poden traer esta moción. É o último momento no que o poden traer. Se hai algún veciño que non é capaz de ver isto, pois, bueno, xa sabemos o que vai a pasar. Pero esperamos e confiamos en que haxa xente que teña certa avispamento e que seña capaz de entender estas cousas. En resumo, non se trata de ningún caso dunha reducción definitiva de camas, senón dunha situación conxuntural, que se dá nesta época estival en toda España, en todas as áreas sanitarias, en todos os centros hospitalarios. Logo, non é algo propio, único, exclusivo do Hospital da Mariña. Que é o desexable? Que non suceda. Pero, por desgracia, isto sucede. Non é culpa da Xunta de Galicia. Non é culpa da Xunta de Galicia. Porque senón serían culpables todos os gobernos autonómicos de toda España. Todos. Moitas gracias. Señor Iroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, dime un minutiño porque a verdad... A verdad que non sabía o que se podían mencionar os datos persoais da xente sin que un os diga. Vamos a ver se me calmo un pouquiño. Ben, efectivamente, o exemplo que puxen, pois, igual non era o máis acertado, porque temos as diferencias. Un restaurante é un negocio privado, pois que todo o mundo pode entender que o seu dono pois, pode facer con el o que considere máis oportuno. Eu, de feito, fai unha semana estiven falando cunha persoa que ten un restaurante na Coruña, esa persoa de Burela, e díxome que cerrara. Non que reducira mesas, que xa directamente que cerrou, que deu vacacións a todo o seu persoal todo o mes. E, lóxicamente, pois, tamén pillou as súas vacacións. Xa non é que reducira, é que cerrou. Todo o mundo, pois, como digo, o negocio privado, pois entendemos que o propietario faga con el o que considere. Que pasa? A sanidade é un servizo público. E, lóxicamente, pois, como todos pagamos os nosos impostos, pois todos queremos que esteña 24/7 durante todo o ano funcionando a pleno rendemento. Que eso tamén é comprensible. Eu, pois, nunha utopía, pois, podríamos estar de acordo que eu tamén me gustaría que fose así, ter un servizo público funcionando todo o ano 24 horas todos os días da semana. Despois levámoslo á realidade e temos que iso require medios humanos, medios económicos e medios materiais. Que o problema está que a ver de onde se saca. Ben, como dixen, o exemplo non é o máis, igual non era o máis axeitado, por iso cando comecei pedinlles pois, un pouquiño de licencia pois, para, digamos, igualar esa metáfora, e non é o máis axeitado porque, como dixen eu aquí en numerosas ocasións, eu debo ser o máis burro de todo Burela. A verdade é que non sei como acabei aquí, deu-me así a toleada, e mire, sacamos un concelleiro menos que o BNG, sendo os máis burros de Burela. E, efectivamente, pois, xa que estamos, vou dar un dato persoal, pois, xa que saleu a colación, referente ao meu traballo, que é que levo máis de 20 anos traballando e máis de 20 anos cotizados. E digamos, pois, que vin distintos sectores, vin como se traballa en distintos sectores, enténdese como se traballa os distintos sectores, e iso, pois, efectivamente, en estudios non teño moitos, non teño unha licencia universitaria, ningún grado, estudios non teño, pero teño, digamos, certa experiencia no mundo laboral
que me permite pois, facer estas valoracións, facer estes análisis e chegar a similitudes que entendo que sí que explican o que estamos aquí. E polo demais, nada, moitas grazas. Ben, unha sociedade forte, creo que estarán de acordo comigo en que se mide pola calidade dos servizos públicos, en concreto pola sanidade, pola educación. Entón, menos mal que o señor Eiroa rectifica e di que o exemplo non era máis acertado, porque comparalo cun restaurante, a verdade, bueno, non é acertado, ten razón. Fala dun restaurante que pecha na Coruña, non pretenderá pechar o hospital en agosto. Temos a sorte de que sí que 24 horas ao día temos o hospital aberto, porque un non pode elexir cando enferma, a que hora enferma ou que día enferma. Entón, creo que estamos aquí para loitar por eso, porque se manteña, porque cada vez sexa mellor. Señor Rouco, sabe cando non titubeou a miña compañeira concelleira Sandra Fernández? Cando defendeu un servizo de calidade e vostede non foi capaz de poñelo en valor. Ao mellor vostede, se fora un pouco máis humilde, titubearía ás veces, pero non é así. Nada máis, gustaríame que tiveran a mesma vara de medir para outras cuestións, xa que falan de persoal, o persoal na xunta pode coller vacacións, incluso, bueno, podríamos valorar pechar en agosto, que o hospital peche camas é normal, porque claro, hai no que entender, non? Isto pasa en outras comunidades autónomas, non pretendemos generalizar, pero claro, é algo que pasa en todos os sitios. Sin embargo, cando veñen aquí e ven como funciona o Concello, ou non, porque o señor Eiroa tamén di que traballou en diferentes sectores, pois intenten entender un pouquiño como funciona este, e que temos moitísimos menos medios que a Xunta de Galicia, sin embargo non entenden que nós, por exemplo, non poidamos cubrir todas as horas con policía local, porque claro, os nosos parece ser que non poden coller vacacións, nin baixas, nin absolutamente nada. Temos que cubrir xa no momento. Pero o Hospital da Mariña sí que pode ter baixas, podemos estar sin médicos e podemos ter as camas sin abrir. Nada máis, procedemos á votación. Señora alcaldesa, tócame pechar a... Sí, perdón, señor Pillado. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Comezo pedindo desculpas de novo ao compañeiro Alberto Eiroa. Non era a miña intención que lle parecera mal. Non tanto, parece perfecto que vostede diga que non se revelen de información persoal. Aquí, vostede e algún membro máis da corporación refireuse á miña actividade fora deste Concello no pasado tamén, nesta pasada temporada, pero bueno, insisto, pidolle desculpas se o tomou a mal. Ben, volvendo un pouco ao que é a moción, bueno, entendo que fixo a comparación co restaurante, dixo que un restaurante pechara, falou de que claro que para ofrecer servizos había que ter recursos e os recursos aumentaban para cubrir as vacacións. Para cubrir as vacacións, como xa dixen, hai persoal eventual que se dedica a eso, que están nas listas, e para algo están nas listas, pero polo que seña non parece correcto facelo desa maneira, senón que se precariza máis aínda a súa situación, e dixo que de onde se sacaba para cubrir os servizos, pois moi fácil, sácase de pagar impostos. Esos do que están en contra moitas veces membros do Partido Popular e demais partidos da dereita, de sacar impostos é de onde se saca para cubrir este tipo de servizos. Logo, volvendo ao que dixo o señor Rouco, falou do nivel. O nivel, si, debe estar á altura do community manager das redes sociais do PP de Burela. Tamén dixo que sempre hai unha extraña, unha oculta razón polo que o BNG trae emocións. En 2026 é o único ano que non hai eleccións, pero traémolas tamén porque hai unhas eleccións en 2027, e dixo que non podíamos traela no verán que ven, pero xa conta, se tede conta que a Xunta de Galicia non este gobernada polo partido que vostede representa, ou como é iso. Quer dizer, o no verán que ven, paso que pase nas eleccións locais, nadie lle priva ao Bloque Nacionalista Galego, se ten representación nesta corporación, de traer unha moción a respecto da sanidade, nin o verán que ven, nin no inverno, nin no outoño, nin na primavera, pero bueno. E logo, falan moito tamén de que isto acontece en moitas partes do Estado español, como en Asturias, Castilla-La Mancha. Entón, se alguén necesita a cama e non lle dan para estar ingresado por unha intervención e ten que ir ao aula ou ten que ir á privada, que vai chamar a Barbón ou a Paje? A quen chama dos dous? Ou a Mañueco? Chama a un deses? Ou reclama a Xunta de Galicia que é quen ten que xestionar a súa sanidade pública? Claro que son uns razoamentos que señores do PP, isto non responde só á sanidade, que tamén isto é un maltrato xeral da Xunta á Mariña
que é alarmante. Non temos estradas propias do século XXI, nin temos recursos educativos para atender a nosa realidade educativa, non hai investimentos acordes coa nosa comarca e, evidentemente, temos unha sanidade cada vez máis precarizada. Como digo, non é un problema sanitario, é un xeito de gobernar que coloca por diante os intereses do partido e dos seus achegados antes que os intereses da cidadanía. Por iso pedimos o voto para esta adopción. Nada máis, moitas grazas. Ben, procedemos á votación do punto. Votos a favor desta moción. 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6. Queda aprobada a moción. Pasamos ao punto de rogos e preguntas. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Nesta ocasión vai ser o meu compañeiro Félix Martins o que traslade os rogos e preguntas da veciñanza de Burela. Sí. Boas tardes. Hoxe pasamos de rogos, vamos directos ás preguntas. Temos diversas queixas, novamente, sobre a problemática para poder estacionar no entorno do ambulatorio, para poder deixar ali as persoas con mobilidade reducida. Creemos que é unha urxencia sacarlle unha solución. Despois, temos veciños no Cabo donde teñen propiedades, donde van facer uns traballos aí e non foron notificados pola reunión que se tivo aquí na Casa do Concello. Por cuarta vez, queremos solucionar o que é o problema das ratas no Rosalía de Castro. Quedaron en cambiar as alcantarillas e non se cambiaron aínda. Temos outra problemática que é en Arcadio Pardiñas, que é as jardineras, que non sei por que motivo non se fai o mantenimento. E tamén teño o problema das ratas. Outro problema, temos, cando foi a Morosa Cap, que a primeira hora da mañá non houbo nin un municipal para dirixir o tráfico nin advertir os xente que iba a participar no torneo de que estaban mal estacionados. Temos como é posible que nun ano non haxa vale. Outras preguntas que temos é do motivo das bandeiras azuis das praias. Cantos socorristas son obrigatorios nunha praia con bandeira azul? Porque temos unha praia, que é a praia da Urbana, que só hai un socorrista e 2 auxiliares. E hubo días no que non houbo ni un socorrista, só estaban os 2 auxiliares. Fai como 15 días hubo 3 incidencias, na que os socorristas non se enteraron das incidencias. Outra pregunta que teño, quen é o responsable para darlles as instruccións aos socorristas de que teñen que estar a pé de praia? Quen é o responsable que fai o cadro de traballo dos socorristas, ou cando teñen que librar, ou cando teñen que estar na praia? Temos outra problemática, os baños da Marosa. Levamos 3 anos no que só hai atascos, os baños están cerrados, non sei quen é o responsable, nin como se pode solucionar ese traballo. Por último, que me queda, temos varias fincas no que non se ronzan, non sei cal é o motivo, donde están pegadas a edificios, donde poden provocar un gravísimo incidencia. E con isto, moitas gracias. Ben, señora Eiroa. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Por alusións moi rapidamente, simplemente contestarlle ao señor Viado de que as súas funcións fora deste pleno, as que son competencias súas dentro deste pleno xa son públicas e as súas funcións en mundo laboral que ten fora deste pleno tamén son públicas porque saen na prensa, saen fotos, saen en distintos comunicados. Por tanto, cando o meu emprego persoal saia na prensa, vostede poderá decir o que considera oportuno. Ben, vamos ás preguntas.
É habitual que todos os veráns saia o tema de consumo de auga, Xenda 2030, reducir auga en distintos concellos. O principal tema é sacar as duchas das praias, incluso sacar os lavapés, incluso deixar as augas sin un grifo para non gastar esa auga porque o mundo da ecoloxía manda. No verán do 2023, na primeira reunión de Comisión de Praias que tivemos ante este tema, xa fora daquela cando se sacaran as duchas das praias e se puxeran na beira das mesmas contra os paseos, eu propuxera poñer un contador de auga nas distintas praias para saber o consumo real que había que se facía durante o verán desa auga. Lóxicamente, como sempre, non tuveron en conta a miña proposta e nada se fixo. Entón, gustaríame saber por que non se tivo en conta esa proposta, entendo que saberíamos exactamente canta auga se gasta e as medidas que poderíamos tomar para reducir ese consumo de auga. Porque o que me resulta curioso é que só se pon fincapé no consumo de auga das duchas das praias. Sin embargo, para o forro de auga non se pon fincapé en fincas que teñen unha piscina de 50 por 20 que levan 10.000 metros cúbicos de auga e igual a valeiran e enchen cada verán. Aí naide dice nada, pero nas duchas das praias sí que se pon. Entón, a miña pregunta é esa, por que non se tivo en conta esta proposta? Ben, saiu unhas noticias que están pensando en facer un monumento aos náufragos. Gustaríanos saber onde pensan instalalo. máis cousiñas. Ben, no anterior pleno, no pleno que se retirou un punto de orde do día, se trouxo a semana pasada para a súa aprobación, había unha iniciativa, unha modificación de crédito de 6.000 euros para a caldeira do pabellón dos institutos, que, como se reconoceu na comisión informativa, aínda que non é competencia do Concello de Burela, pois quixeron aportar esa caldeira porque parece ser que non hai auga quente no pabellón dos institutos. Entón, pois, comentóusenos que non era competencia do Concello de Burela, que era competencia de educación, pero que se facía cargo o Concello con estes 6.000 euros para unha caldeira. Eu gustaríame propoñerlles, isto sería igual máis ben un rogo que unha pregunta. No Colexio Vista Alegre teñen diversos problemas. Un deles é a filtración de auga polas paredes no muro norte do edificio. Pola información da que dispoño, parece ser que moi probablemente é unha rotura das tuberías baixantes dese lado do edificio, as que recollen todos os baños e as que recollen incluso a auga do tellado. Tamén parece ser que a Xunta de Galicia é a encargada de facer as obras cando son fallos ou deterioros estructurais. Son encargados. E polo que lle consultei a algún técnico, indícame que esta situación non é un fallo estructural, que é, digamos, un incidente puntual que esa tubería rompeu e hai que arranxala, porque ao romper está botando a auga por fora, esa auga apoza nesa zona do edificio, as paredes e a estructura do edificio absorbe esa humidade, a humidade vai subindo para arriba polas paredes e está provocando distintos problemas no edificio. Teñen previsto facer algunha actuación neste sentido, aínda que non lle corresponda, pero eu insisto, creo que sí que corresponde, pero aínda que non lle correspondera, teñen previsto facer algo como fixeron co pabellón dos institutos esta caldeira de 6.000 euros. Ben, as escaleiras na beirarrúa do Campón, do Campón, na zona do Campón, na rúa Arcadio Pardiñas, á altura do número 165, que están ali de obras, unhas escaleiras e unha rampa diante dos portais que se está a modificar. Según teñamos entendido, as normativas establecen que calquer elemento que sobresaia da fachada dun edificio é competencia e correspondelle ao Concello
que corresponde, valga a redundancia. Por tanto, entendemos que calquer modificación que se fai nunha beira rúa que está diante das nosas casas, dun edificio, dun local comercial, etc., é competencia do Concello. Entón, gustaríanos saber quen é o que está facendo esa modificación desas escaleiras ali en Arcadio Pardiñas 165, se é o Concello ou se non é o Concello, e se non é o Concello, pois, gustaríanos saber para pedir a documentación correspondente e a autorización ou convenio necesario para que un terceiro poda actuar na propiedade dun Concello. Nun pleno anterior dixo a señora alcaldesa, falando do tema da sinalización nas autovías, de poñer Burela na autovía e na 8 para que saia, para que aparezca o nome do noso pobo, dixo no pleno que só podían aparecer os nomes dos principios e dos finais das vías. Non dixo así con estas palabras, pero é un resumo, que nos cartéis que non se podía poñer Burela porque só podía aparecer os principios e os finais das vías. Gustaríame saber en que norma fai eco desta afirmación. Gustaríame saber tamén se xa teñen elaborado o convenio coa Federación Galega de Fútbol en relación ao local cedido na Rúa do Río número 10. E, por esta volta, nada máis. Moitas grazas. Ben, comezo a contestar. Bien. Empezo polas preguntas do Partido Popular. Estacionamento do ambulatorio, entendo que falamos do centro de saúde. Temos, creo que xa falamos en outra ocasión, temos dous estacionamentos, se entrades por súa fonte, que están adaptados, que sería como un bica e rinca, están adaptados, teñen un cartel que pon para persoas con mobilidade reducida. Aí hai dous, e a maiores todo o espazo que se abreu ahora xusto en frente do Concello da zona azul tamén, digamos que dá servicio non somente ás empresas, bancos que temos enfrente, sino tamén ao centro de saúde. Pero, hai dúas en concreto que son para esta cuestión. Accédese por súa fonte e pódese aparcar xusto en este lateral. A pregunta 2, a punta do cabo, reunión, non se notificou expresamente a ninguén, vale? Sacáronse as fichas catastrais de todas as veciñas e veciños, entonces hai veces que en terceiros aquí en Gestiona a información e teléfono das veciñas ou veciños e hai outras veces que non. Todos os teléfonos que tiñamos sí que se chamou a todas as persoas, pero hai a veces que hai fincas que non son solamente dunha persoa, hai fincas que son herdeiros de, entón que se fixo un chamamento público, a través saleu en todos os medios de comunicación, nas nosas redes sociais, entón fixemos unha convocatoria pública e aberta aquí no Salón de Plenos, e hai xa son 17 de feito as persoas que nos firmaron un permiso para poder acceder. Xa explicamos en esa reunión que simplemente acceder para poder rozar e para que os técnicos a partir do vindeiro luns día 3 poidan facer eses traballos, que é simplemente un obxecto de estudio de ver que pode haber debaixo da terra. E vai haber oportunidade o día 3, xa aproveito para dicilo, que xa está tamén en medios de comunicación e nas redes sociais, de volver a ter unha reunión ali in situ para posibles dudas que teña a veciñanza. Ratas de Rosalía de Castro, sei que están pedidas, que non se colocaron, pero que están pedidas. Estou mirando para o concelleiro de Obras e sí que están pedidas e se colocarán. As jardineras da General, eu mesma mandei fotos desas jardineras, encantaría meter todo moitísimo mellor do que está, pero non conseguimos chegar a todo porque medra a erva que é bastante difícil de controlar. Pero hai unhas en concreto que son as que están entre a Avenida de Buenos Aires e a Rúa das Flores, que se vai a facer unha obra. Vaise a modificar todo o trazado desa beira rúa, vanse a eliminar esas jardineras, sería o que me encantaría facer en toda a General, pero vamos a empezar por esa zona. Mantéñense as árbores, excepto dúas,
porque son demasiado frondosas e tapan todos os negocios que hai ali. Entón as jardineras van a pasar a ser máis pequenas, os bancos van a estar debaixo das árbores, bueno, confiamos en que ese proxecto poida ser o inicio dunha general, dun Arcadio Pardiñas diferente e sin esas jardineras dos 80 que son demasiado grandes e que un concello pequeniño como o noso pois non temos xardineiros e xardineiras suficientes para mantelo. Entonces, o problema non é ter ou comprar, sino manter, e temos que ter Burela pois, con certos espacios que sexamos capaces de manter. Marosa Cap non había municipais, bueno, pois un pouco como as camas do hospital. Temos a 2 persoas de baixa e non podemos cubrir determinadas horas. Vamos intentar non pechar en agosto, pero é por eso, encantaríanos ter municipais en todos os actos, eventos. É certo que este evento, a priori, toco madeira, nunca nos supón ningún tipo de problema e avisamos sempre a Garda Civil porque esa estrada non é nosa, vale? Co cal nos mandamos a policía por axudar, pero ten que ser a Garda Civil en este caso quen este pendente deste evento. Bandeiras azuis, é certo, temos na Marosa, sí que temos 3 socorristas todo o tempo porque é o que debemos garantir, é a praia que temos máis complicada e máis difícil. E na outra non conseguimos 3 socorristas, temos un socorrista, unha auxiliar e outro auxiliar. É certo que a bandeira azul sí que se debe baixar, si é o que pretenden, é que baixemos a bandeira azul cada vez que non temos os 2 socorristas. Puido comentar o compañeiro Félix Martins, está no comité de praias, entón puido comentar tamén no comité. Creo que tamén o pertencer a ese comité tamén debería saber que o responsable de todo isto é o coordinador de esta acción dos socorristas, dos cuadrantes e de todo o que pasa en torno aos socorristas. En este caso é a persoa que ten o cargo de protección civil e tamén o coordinador dos socorristas. O de incidencias, que non se enteraron de incidencias, eso terei que preguntar porque sí que me preocupa, tampouco si me quere concretar despois fora de pleno ou aquí, públicamente, que tipo de incidencias, como sabe que non se enteraron, bueno, un pouco profundizar sobre isto, porque eso sí me preocupa, máis que o resto, quero decir, agradeceríallo. Baños da Marosa, pois sí, os baños da Marosa, poidolles decir, isto tamén o falamos en reiteradas ocasións, creo que todas as semanas temos que desatascar eses baños, e témolos que desatascar porque se utilizan mal. Entón, cada vez que mandamos unha empresa de desatasco, pois dali sale absolutamente de todo. De feito, tivemos incluso que sacar o papel higiénico e darlle aos socorristas e cada vez que vai unha persoa medir o papel higiénico porque aparecían hasta rollos enteiros tirados no baño. É un problema, é un baño que funciona con bombeo, ademais, mirade onde está na punta da praia, ten unha fosa, funciona con bombeo, non é un baño como o que podemos ter aquí no concello, cóstalle máis, é máis difícil. Entón, encantaríanos que non se atascara, porque aparte de supoñer un custo para o concello e un problema, non pensen que a nós nos gusta telo pechado, pero esa é a realidade, a triste realidade é que os baños públicos se atascan. Temos máis sorte co da urbana, a verdad, pero bueno, nunca se sabe, non o vou a decir moi alto. O punto número 8 son fincas que non se rozan, son privadas, notificamos, sí que ás veces entramos, vale, subsidiariamente, pero para que poidamos entrar de maneira subsidiaria e despois cobrarlle á persoa que ten esa finca, pois pasan, por desgracia, meses. Pero sí que estamos notificando, chamamos persoalmente, cando sabemos de quen son, eu chamo persoalmente aos veciños para decirlles, por favor, rozade isto, ou está comendo a acera, rozade, e temos que estar encima das persoas. Ao final, quen ten tenda, pois debería atendela, igual que nós temos que atender a nosa. Vale, paso ás preguntas do señor Eiroa. Fala no primeiro punto de auga e di que no Comité de Praias no ano 2023 sí que tomamos esa medida, anuláronse algunhas duchas e puxéronse lavapés, fixo a proposta de contadores de auga. Para isto voulle pasar a palabra ao meu concelleiro de servizos.
Moi ben, moitas grazas, alcaldesa. Bueno, pues, a verdade que me alegra moito que faga esta pregunta. Para que, sobre todo, informar os veciños e se fan unha idea do consumo que teñen as augas as praias de Burela. Entre o día 13 e o 12 de xullo, que son os últimos datos que manexamos, no Cabaliño gastanse 19 metros cúbicos de auga. Na praia urbana 29 metros cúbicos de auga. Na Marosa 25 metros cúbicos de auga. En Ril 1 metro cúbico de auga. O que fai un total en 10 días de 72.000 litros de auga gastados nas praias. Para que nós nos fagamos unha idea do consumo, que efectivamente é un servicio, pero tamén temos que ser conscientes do consumo que se fai nas praias. Pois pedirei datos actualizados a final de mes, pero xa digo, para que todo o mundo sepa a cantidad de auga que se gasta nas praias. Ben, monumento aos náufragos, onde instalalo? Pois solicitamos de a Portos que o poidamos instalar onde está a Moncloa, que hai unha ancla xusto ali. De feito, ahora mesmo estamos en obras, como ben sabedes, no Porto, e parecería que ali non o imos a poder colocar, pero en principio situarías en ese jardín pequeniño que hai xusto entrando na Rúa do Berbés hacia o Porto Novo, non? Onde están os astilleros. Caldeira dos institutos. Si, é certo que a veces temos que facer inversións que non nos tocarían. Desto tamén temos falado. Hai veces que nas escolas infantís, por exemplo, onde si temos o mantemento, ou nos centros escolares onde levamos o mantemento, pois estropéanse, pois, por exemplo, unha caldeira, entón temos que invertir porque senón a auga sae fría. No caso do Vista Alegre hai un informe, vale, sí que están filtrando auga nas paredes e hai outras peticións por parte da comunidade educativa que non se considera mantemento, que se considera inversión, e a inversión debe facela a Consellería, non? Porque a un concello quédaselle bastante grande. Pero estou mirando para o concelleiro de obras, se hai unha ruptura dunha tubería que fora mantemento e que nós poidamos axudar, nós imos estar sempre ao lado dos coles e do pabellón dos institutos e das escolas infantís, por suposto. É dicir, a donde hai veces que nos costa chegar, pero intentamos estar para garantir que o servizo sexa de calidade e imos estar aí, ata onde poidamos. Pero é certo que o que se está requerindo á Xunta de Galicia é unha inversión máis potente, digamos. Non valen parches, levamos parcheando moitísimos anos en ese centro, e neste momento necesita unha inversión máis grande. En esta pregunta quere intervir o concelleiro de Educación. Paso a palabra. Sí, ben, fixo a referencia á caldeira do pabellón Monte Castelo, que curiosamente, polo que sexa, conécese co pabellón dos institutos, é un pabellón de titularidade da Consellería de Educación, e a Consellería de Educación decidiu que non vai arranxar a caldeira dese pabellón. Entón, o que está pasando con esa problemática é que os usuarios primeiros ou principais dese pabellón son alumnos do Instituto Monte Castelo e do Instituto Ies Perdouro que non poden facer uso das duchas porque a caldeira non funciona. E os usuarios que utilizan o pabellón tamén polas tardes, que son os usuarios das actividades que se levan ali a cabo, tampouco poden usar ese pabellón. Ahora, recentemente, no Memorial Eros Lorzán, os rapaces e rapazas que viñan de toda España, e incluso de Portugal, a xogar, a competir nese pabellón, tiñan que, como alternativa, baixar o pabellón Vista Alegre para facer uso das duchas. Iso é algo que, polo que sexa, a Consellería de Educación non accede a facelo, ten que cubrir o Concello. Polo que eu sei, a filtración de auga que se dá no Vista, da que xa informou moi ben a señora alcaldesa, de que efectivamente non é algo de mantemento, sino que o que se pide é unha obra integral. Polo que eu sei, o que falei coa comunidade educativa, é que iba a meter unha cámara. Non se vía ben aínda esa filtración que se produce de onde ven ou de onde non ven, pero bueno, sabemos que hai según dixeron algunha que outra reunión, os técnicos da Xunta dixeron que todo era achacable ao Concello de Burela, que era mantemento, pero hai informes e hai exemplos suficientes ao longo da xeografía de Galicia na que a Xunta de Galicia investeu cantidades como a esa ou como a que faría falta no Colexio Vista Alegre, e moito máis grandes, polo que sexa, por exemplo, se estou me acordando de Ribadeo, Viveiro ou concellos como a eses, nos que a Xunta de Galicia está a invertir, e hai licitacións xa que sacaron que van a invertir en outros centros, mentres que, por exemplo, en preguntas que se fixeron
que se fixeron na Comisión de Educación do Parlamento de Galicia, o que nos dixeron, ou que dixeron ao representante do BNG, é que non había cartos. O sea, hai cartos para outros concellos, pero para o Concello de Burela, para os seus centros educativos, non hai cartos. Espero que fora contestada a pregunta. Non foi contestada. A pregunta era se tiñan previsto realizar algunha iniciativa, algunha acción referente a unha posible rotura dunha tubería do Colexio Vista Alegre. Se se determina que é de responsabilidade do Concello, sí. Sí, segundo eso, si hai que cambiar as baixantes de maneira completa, evidentemente non. Si é algo puntual, como levamos facendo os últimos 30, 40 que levan anos. un ano, Sí, señor Leroy. Continúo coas respostas. Modificación de Arcadio Pardiñas 165. Por suposto que é unha inversión privada. O Concello que ten que dar permiso cando un edificio non é accesible, pídese permiso para facelo accesible hacia fora, cando non é posible facelo dentro do edificio. En ese caso xa existía unha escalinata dentro da beirarrúa pública, e o que se está facendo é que cada acceso a cada portal e comercio sexa accesible. Se se fixan, vai facendo como unha pequena onda esa acera e ten unha rampa pequeniña, e teño que dar os parabéns por ese proxecto porque pode ser o modelo que se utilice en outras comunidades de veciñais ao longo de todo Arcadio Pardiñas, porque é certo que ningún dos edificios ou moi pouquiños son accesibles. A pregunta 5, a carretera, si fixo unha petición ao Ministerio, descoñezo a lei agora mesmo, pero se a quere pedir por escrito, solicitamos ao Ministerio para que nos diga, porque eu mesma estou insistindo para que Burela poida sair nos cartéis da autovía, e seguiré insistindo. Por si hai algunha vía, algunha liña, pretendo que o Hospital Público da Mariña sexa un motivo suficiente para que aparezca Burela e máis o que a cruz que define o hospital para que poidamos aparecer. E a sexta é sobre o convenio da Federación, sí que está todo en marcha, non o puidemos firmar porque houve eleccións, entón tivámoslo que retrasar. Houve eleccións na propia Federación, pero firmarase canto antes. Nada máis, moitísimas gracias. Sabedes que esta fin de semana é a fin de semana máis bonita do ano en Burela. Temos os cartéis hoxe aquí na mesa do Salón de Plenos, así que agardo que disfrutedes, que vos quedades en Burela e que os visitantes tamén o pasen moi ben. Gracias por as persoas que estades aquí no Salón de Plenos.